Moi boa noite, benvidos a Vía V, mércores 28 de marzo. Ana Pontón, moi boa noite. Moi boa noite. Bueno, Ana Pontón convertíase o mes pasado na portavoz do Bloque Nacionalista Galego na Cámara Legislativa Galega. Por certo, a primeira muller que acomete esta responsabilidade nos 30 anos que levamos de democracia en Galicia. Non deixa de ser un pouco raro que sigamos falando desto como unha rareza? Bueno, eu que creo é que a constatación de que frente a esa idea de que a igualdade está conseguida, creo que queda moito por traballar. Eu tamén son consciente de que chego aí, bueno, pues primeiro pola confianza que deposito o BNG en min, pero tamén porque houve moitas mulleres na miña organización que traballaron, non, porque había que rachar contra a desigualdade, e en todo caso eu tamén aspiro a que isto abra as portas á normalidade tamén no ámbito político e sobre todo o que máis me preocupa no ámbito social, onde as mulleres siguen padecendo discriminacións e desigualdades. Bueno, Ana Pontón, como decíamos, a última responsabilidade esta de portavoz do Bloque Nacionalista Galego no Parlamento, pero ten, a pesar da súa xuventude, unha longa trayectoria xa vencellada ao nacionalismo e máis concretamente ao Bloque. Imos recordar un pouco ese perfil de Ana Pontón. Ana Pontón Mondelo naceu en Sarria en 1977. Malia a súa xuventude, ten unha longa traxectoria vencellada ao Bloque, o que leva ligada máis de media vida. Comezou militando en Galiza Nova aos 17 anos e hoxe é a voceira da fronte no Parlamento galego. Licenciada en Ciencias Políticas, Ana Pontón está habituada aos postos de responsabilidade. Ocupounos durante a súa etapa universitaria en Compostela e tamén no seo das mocidades nacionalistas. Membro do Consello Nacional do BNG dende o 2001 e tamén da súa executiva, a lucense comezou a súa carreira no hemiciclo con apenas 27 anos, sendo unha das deputadas máis novas. Hoxe é a voz da súa formación no Hórreo, responsabilidade que asume nun momento delicado para a fronte. En pleno proceso de escisión, con baixas e renuncias de coñecidos nomes, Pontón, membro da UPG, afronta a responsabilidade de sustituir no cargo a Carlos Aymerich, pero tamén a de ser a primeira muller portavoz dun grupo parlamentario na Cámara Galega. Combativa e contundente, como demostra nos cara a cara que mantén co presidente da Xunta, Ana Pontón leva por bandeira un lema claro: orgullosa de ser galega. Bueno, nun momento no que hai xente que di que a xente moza non se encontra representada na política convencional, na política clásica, digamos, donde atopou Ana Pontón a militancia en un partido político? Porque tan nova xa descubriu que quería ir por ese camiño. Bueno, pois a verdade, creo que o que máis me identificou con nacionalismo foi a discriminación por usar a lingua galega, non? Eu vivina en primeira persoa e fíxome descubrir que detrás desa discriminación pois había un problema político en Galiza e eu pois naquel momento sentíme claramente identificada co BNG, entendín que había que dar pasos para participar e hoxe, bueno, pois a verdade é que non me arrepinto desa decisión e eu animo a todo o mundo a que participe activamente en política, bueno, evidentemente a que participe no BNG, porque creo que a solución a moitos dos problemas que hai agora será moito máis doadas e cada vez máis persoas están implicadas, non? O sei moitos que intentan pois decirnos, non, que por a vía política ou que todos os políticos, que todos os partidos son iguais. Sin embargo, eu creo que o BNG é a constatación non só de que hai alternativas políticas diferentes, non, sino tamén concepcións do que é a participación política distintas a que poden representar o Partido Popular ou o Partido Socialista. Bueno, estás manifestando unha aspiración, un desexo, digamos, pero que pode estar fallando na política? Non falo agora de ningún partido concreto, para que a xente moza teña unha certa desafección con respecto ao que está sucedendo, ca que está caendo. Bueno, eu creo que un dos problemas fundamentais que pode haber nesa desafección é primeiro un discurso, non, no que parece que solo a política é corrupción e intereses, cando eu, por exemplo, na vida política do BNG o que vexo son a milleiros de persoas que participan, teñan ou non cargos institucionais porque creen nunha idea, non, neste caso, pois nunha idea de transformación social
social do noso país. E paréceme que tamén a política, que debe ser sobre todo alternativas, non, pois ao que está pasando, pois debe de recuperar o seu valor xenuíno, non? E para min, pois neste momento é evidente que hai unha parte das decisións que se toman fora do ámbito político, que están tomando grandes poderes financeiros, e o que hai que recuperar é precisamente a capacidade para que sexan, pois neste caso, os cidadáns quen decidan as políticas e non pois grandes grupos ou poderes ou lobbies, non, que existen e que están ademais desvirtuando o sentido real da política. Bueno, Ana Pontón, como decíamos, estrenouse como portavoz nada máis e nada menos que no debate do Estado da Autonomía. Ese día, e penso que despois, a máis debates, dixo unha cousa que calificou a Feijóo como o peor presidente da historia de Galicia. Por qué? Bueno, porque eu creo que é evidente que este é o goberno e o presidente que menos fixo e que máis desfixo en 3 anos, non? Estamos vendo como o paro no noso país crece dunha maneira alarmante, non? Duplicamos o ritmo de destrucción de emprego, todos os nosos sectores productivos están en unha situación límite e o goberno galego non é capaz de articular ningunha medida real de apoio. Ao mesmo tempo, o señor Núñez Feijóo, que presume, non, de que non se pode gastar o que non ten, resulta que conseguiu triplicar en 3 anos a débeda que ten o noso país e estáse producindo un ataque e un deterioro dos servizos públicos como non se tiña producido nos últimos 30 anos. Eu creo que un presidente que concurriu a unhas eleccións con un programa electoral no que nos decía que iba a solucionar todos os problemas de Galicia en 45 días e o que deixe unha situación moito peor que a que atopou e ademais con situacións límite para moitísimas persoas, só pode merecer ese calificativo. Caldes teñen que ser as características, as virtudes dunha portavoz parlamentaria como é o teu caso? Bueno, eu creo que é difícil responder e falar dunha mesma. En todo caso, a mí o que me parece é que hai que ter visión de equipo, non? Que hai que tamén ter sensibilidade social cos problemas e capacidade de empatía, non? Coa situación tan complicada que hoxe están atravesando moitas persoas e, sobre todo, tamén ter claro cal é a alternativa política que estás defendendo e ter unha consonancia tamén con esos principios políticos. E se traballa todo o posible no Parlamento? Quero dicir, onte en VIAV emitíamos unha peza que reflexaba un pouco o que acontecía onte había pleno, as primeiras 2 horas dese pleno, a verdade que era bastante desolador ver cal era o ambiente na Cámara Legislativa, con moi poucos diputados os que estaban desatendendo a persoa que estaba na tribuna. Esa imaxe que se transmite moitas veces no Parlamento é certa ou non é xusto facer tabla rasa do que acontece ali? Bueno, eu creo que non é xusto, primeiro porque os deputados e as deputadas non só traballamos no Parlamento, non hai unha actividade que facer de contacto coa sociedade, pois tamén de contacto coa propia organización, e eu creo que os deputados e deputadas en xeral temos un ritmo de actividade moi importante que vai máis alá, de sin un debate concreto, no que o mellor tú non tes que intervir, estás, digamos, as 10 horas que suelen durar os plenos do Parlamento presente. O que habrá que ver é actividade e, sobre todo, se nos temos capacidade para dar resposta ás demandas e ser a voz tamén dos problemas que neste momento existen en Galiza. Eu aí creo que se analiza toda a labor que facemos, todas as iniciativas que se presentan, o contacto que temos coa sociedade, pois se verá que evidentemente hai un traballo moi importante. Bueno, houve sesión hoxe tamén no Parlamento, lóxicamente moi condicionada pola folga xeral que empeza dentro de nada, de apenas 2 horas, e houve un incidente, non sei como calificalo, que foi intento de entrar no Parlamento galego por parte de Anxo Louzao da CIGA. Que pasou? Bueno, eu primeiro diría que creo que é moi importante esta convocatoria de folga. Hai unha contrarreforma laboral que é tremendamente agresiva e que non vai a servir para solucionar a crise, e, por tanto, eu tamén quero aproveitar para facer un chamamento na participación da xornada de folga, porque están en xogo moitos dereitos, e en concreto coa cuestión de un convidado do noso grupo, que era Anxo Louzao, que asistía a un debate no que nos pedíamos que se retiraran as medidas que aprobou o Goberno da Xunta de Galiza e o Partido Popular de restriccións aos empregados e as empregadas públicas, pois simplemente a presidenta, dunha maneira arbitraria, impediulle a un cidadán poder acceder a un pleno que é público e cando cumplía os requisitos para poder acceder. A nos parece que é un feito moi grave que se censure e que non se lle permita a entrada a un cidadán a un Parlamento, e que ademais se faga coa excusa de que esa persoa exerceu o dereito e a liberdade de poder defender, neste caso, dereitos sociais. A nos parece un síntoma
problema que desde o punto de vista da saúde democrática non se tiña que ter producido. Bueno, estamos vendo imaxes dese incidente que tiña lugar, como decíamos esta tarde no Parlamento de Galicia. Se non me falla a miña información, emitiuse un informe por parte da Cámara dicindo que Anxo Louzao non podía entrar no Parlamento porque fora votado hai un tempo. Claro, que pasa que eso non ten ningún tipo de amparo regulamentario, non? A presidenta ten que velar por o desenvolvemento das sesións, se se produce algún altercado ten capacidade, non, para poder expulsar do pleno a un deputado ou a calquer convidado. O que non se pode é aplicar un réxime de sancións que non está recollido no Parlamento e moito menos como unha medida preventiva, non? Parece que aquí o que se quere criminalizar a participación, pois neste caso sindical, e a nos parece unha decisión errada e que, como digo, que falle alonxar ao Parlamento da ciudadanía. Eu creo que iso é grave. Bueno, todos os asuntos que inevitablemente estivo presente hoxe tamén no Parlamento foi o asunto dos incendios forestais. Como sabemos, estamos rodeados de lumes por todas partes. Onte morría un home en Castelo do Val. Temos que esperar a que chova sempre para solucionar o problema dos incendios? Bueno, eu primeiro quería aproveitar tamén para trasladarlle as condolencias á familia e aos compañeros deste brigadista que morreu e, sobre todo, agardar tamén que se investiguen cales foron as causas nas que se produciu ese falecemento. Eu creo que, entrando na outra cuestión, Galiza ten un grave problema cos incendios forestais. Nós sempre defendimos desde o BNG que os incendios non se apagan no verán, sino que hai que apagalos no inverno e que era necesaria outra política forestal. Penso que na etapa na que nós tuvemos responsabilidades de goberno se fixeron cambios importantes tanto no modelo de política contra incendios como no modelo de política forestal que lamentablemente o goberno do señor Feijóo destruiu e demoleu sin presentar ningún tipo de alternativa. Eu creo que o grave, ademais, é que estamos desaproveitando un potencial de creación de riqueza do noso monte. Hoxe temos grandes superficies que poderían estar xerando riqueza e que están desaproveitadas e lamentablemente, se non se vai a unha reordenación do monte, unha política de limpeza, unha política realmente na que se aproveite ese potencial, vamos a seguir vendo como temos que destinar miles de millóns de euros a política de extinción, cando o lóxico era destinala a política de prevención. Claro, pero haberá xente que diga que efectivamente ese discurso pode estar ben, pero un dos veráns máis terribles que se viviron en Galicia foi precisamente coincidindo co goberno bipartito e co Bloque Nacionalista Galego con responsabilidades neste tipo de políticas de extinción de lumes. Hai a sensación un pouco entre a ciudadanía de que unha especie de lacra que temos que convivir, que non acaba de funcionar ninguna das políticas. Bueno, eu creo que o que aconteceu no verán do ano 2006, se non recordo, foron unhas circunstancias extraordinarias e o Bloque Nacionalista Galego creo que non se pode utilizar, ni nunca fixo críticas a política de extinción de incendios. O que hai que facer é críticas á política forestal e á política de prevención. E eu creo que nese sentido unha cousa é non cuestionar como funciona o dispositivo de incendios, outra cousa é cuestionar que tipo de ordenación se debe facer no noso monte e que tipo de prevención. O que vimos co goberno do señor Núñez Feijóo é que se desmantelaron axudas cas comunidades de montes, axuda para a limpeza dos montes, que a política de reordenación forestal se paralizou con medidas novedosas como houve no seu momento como eran as Suxfor, e creo que eso sí que é unha responsabilidade que ten neste momento o Partido Popular e que evidentemente fía todo a seguir mantendo as cousas como estaban. E eu creo que se non se adoptan medidas de cambios estruturais, sí que vamos a ver como a lacra dos incendios cada vez é maior. Falamos tamén de eleccións, porque houve eleccións esta fin de semana pasado, como sabemos, en Andalucía e en Asturias, e hai o run aquí dende hai moito tempo de que en Galicia probablemente non se esgote a legislatura, a pesar de que o presidente da Xunta di por activa e por pasiva que sí, que se vai esgotar. Que crea Ana Pontón? Que lle dio al fato? Que imos chegar a marzo do ano que ven ou non? É moi difícil facer, decir cal vai a ser a data de convocatoria, porque eu creo que hasta neste momento seguramente non a sabe o señor Núñez Feijóo. Eu o que vexo é que o que pasou este fin de semana en Andalucía e o que pasou en Asturias demostra que hai unha contestación social ás políticas regresivas que está adoptando o Partido Popular, e penso que esa contestación social é moito maior en Galiza. Nos levamos a 3 anos vendo a que conducen as políticas do Partido Popular, un presidente e un goberno do PP que o único que produciu foi máis paro, que produciu máis desigualdades,
penso que hai unha opinión moi mayoritaria na sociedade de que este o peor goberno da nosa historia, o goberno que menos fixo e que máis desfixo neste tempo, e me parece que o señor Feijóo pois o que está é moi preocupado porque ve que efectivamente hai posibilidades, e eu creo que posibilidades reais, de que a súa maioría absoluta este en perigo nas próximas eleccións. Pero en calquer caso, cree que ese adianto electoral vai se producir? Eu, ainda que sexa un pouco arriscado, pois sí que apostaría porque as eleccións van a ser antes do que toca, non? Ainda que sexan o final da legislatura e neste ano. Neste ano. Bueno, o nacionalismo está vivindo un momento complicado, o Bloque Nacionalista Galego, con esas escisións que apuntábamos neste vídeo. Para empezar, está afectando algo ao grupo parlamentario esta complicada situación que supoño que estades vivindo na familia nacionalista? Bueno, a verdade é que no grupo parlamentario seguimos traballando como traballamos ao longo destos 3 anos, con unidade e sobre todo preocupados por os problemas dos galegos e das galegas e por ofrecer alternativas. Esa situación non variou e creo que hai un bo entendemento entre todas as persoas que formamos parte do grupo e que ademais estamos demostrando que a alternativa real ao Partido Popular é o Bloque Nacionalista Galego. Que está pasando? Que pasou no Bloque para que este pasando o que está pasando? Bueno, eu creo que é evidente que no BNG o que houve foi un proceso asambleario, democrático, exemplar. Penso que non hai organización en toda Europa que sexa capaz de organizar unha asamblea como a que organizou o BNG, no que toda a militancia puido participar, e, bueno, pois hai persoas que deciden non aceptar o resultado desa asamblea e abandonar as filas do nacionalismo. É unha decisión que respeto, aínda que considero que é un erro que só beneficia o Partido Popular. Pero por que agora? Porque houve máis procesos asamblearios, supoño que internamente tivestes as vosas discusións. Por que agora se produce non unha fuxida dunha persoa concreta, sino, bueno, unha certa riada, digamos? Por que agora, en este momento? Non falaría tanto de riada, porque o certo é que a maior parte da militancia que había no BNG pois sigue sendo militante do BNG, non? E o número de baixas, desde logo, non é o que a veces se di desde os medios de comunicación. Pero hai unha pretensión dende os medios de acrecentar ou multiplicar a crise do Bloque? Bueno, eu creo que se poñen moitos focos en persoas que se van e non en persoas que se quedan. Eu insisto, a inmensa maioría da militancia do BNG sigue sendo hoxe militante do BNG e ademais ten vocación de seguir tirando para adiante con este proxecto, porque creo que o nacionalismo foi no pasado alternativa ao PP e no presente alternativa e vai no seguir sendo no futuro. Claro, pero fala de persoas, hai persoas máis simbólicas que outras ou non? Bueno, eu creo que hai persoas que son importantes, non, por a relevancia pública que tiveron, porque tamén no seu momento tiveron a confianza dase dos militantes na organización, pero eu sempre digo que os proxectos construense colectivamente, e se o Bloque Nacionalista Galego chegou ao punto no que chegou, non, que chegamos a ser a segunda forza política deste país, somos unha forza política cunha representación moi importante, tanto a nivel municipal como no Congreso dos Deputados como no Parlamento de Galiza, foi fundamentalmente porque houve milleiros de persoas que desinteresadamente defenderon este proxecto político, traballaron para erguelo e que hoxe teñen a mesma determinación de que o BNG siga apostando pola defensa de Galiza e por un horizonte diferente ao que representa neste momento o Partido Popular ou o Partido Socialista. Bueno, un dos argumentos de algunha das persoas que tomou a decisión de marchar ten que ver con unha suposta falta de autocrítica dentro do Bloque Nacionalista Galego en relación cos resultados electorais. Está satisfeita, Ana Pontón, que a evolución dos apoios electorais do Bloque nos últimos 8 anos, por exemplo? Bueno, eu creo que a esquerda, en xeral, utilizamos a autocrítica, non, como unha maneira de avanzar. O BNG é autocrítico, non, co que ten coa súa labor. Eu creo que é evidente que houve un descenso electoral. Debido a que? Non xa nos últimos 8 anos, sino que empezou no ano 2001, que eu creo que influen factores diversos, non, ao mellor unha percepción equivocada do que foi os pactos que nos tivemos co Partido Socialista, erros que nos tamén puidemos cometer e que eu creo que hai que rectificar, e que nesa vontade está a organización, e tamén porque se producen cambios de dinámica, non, na sociedade. Estamos vendo como a esquerda a nivel europeo está atravesando un momento complicado, un momento complexo, e penso, bueno, que nese evoluir o BNG sigue tendo unha presenza importante, e que o que hai que traballar é precisamente para recuperar apoios sociais que na dirección na que estamos neste momento. Bueno, hai unha persoa que deixou unha pregunta para Ana Pontón nas redes sociais. En realidade non é unha pregunta, é
trasladar un comentario que fixo aquí unha persoa nesa mesma silla, Xosé Manuel Beiras, a semana pasada cando nos visitou aquí en Viaúve. Así que te parece, imos ver o que dixo Xosé Manuel Beiras e que sustituou, como decía, a pregunta deste seguidor de Viaúve. Eu sí que son do BNG, se cada os que están agora no poder non son do BNG. Así de claro. Sigue sendo do BNG? Claro, claro. Todo, dende o patrimonio inmobiliario que ten das sedes, ao patrimonio político, a marca, ao espacio electoral, a presencia nas institucións, a todos os niveis. Nós contribuímos, marchamos sin nada. E agora que? Por qué? Porque realmente chegamos á conclusión de que non, de que eso non era o BNG somos nós. O BNG somos nos di Xosé Manuel Beiras. Antes de nada, que sinta Ana Pontón cando ve a Xosé Manuel Beiras? Eu non sei se nesa longa xa, a pesar dos anos, trayectoria política, vencella do Bloque Nacionalista Galego, Beiras foi algunha vez un referente para Ana Pontón. Bueno, Beiras foi un referente para o nacionalismo, pero eu sempre, a verdade é que fui unha persoa moi pouco mitómana, porque creo que todas as persoas temos moitísimos defectos e somos persoas normais, e a veces cando alguén se lle poñen moitos focos se proxetan imaxes que tamén distorsionan a realidade, e sempre creín moito máis nos proxectos colectivos, porque creo que o importante é que as cousas perduren no tempo, non? Na construción de calquer organización hai persoas que contribúen, pero o importante é que esa organización siga para adiante. Creo que ese é o legado a que calquera, eu por o menos aspiro a poder contribuir no BNG. Eu creo que o Bloque Nacionalista Galego é un patrimonio dos militantes desta organización, e o BNG, pois neste momento está na súa dirección, as persoas que decidiron a seus militantes, e é tamén un patrimonio importante de Galiza. Eu creo que desde logo o país hoxe non sería o mesmo se non existir o BNG ao longo destes 30 anos. Pero que sinte? Sinte algo particular cando escoita Beiras dicindo isto, cando é tan evidente a fractura entre Beiras e o que foi a súa casa ata aí nada? Bueno, o que creo que eso, eu desde logo non podo compartir nin as súas opinións, nin as súas posicións, e en todo caso a min o que me preocupa neste momento é que hai unha alternativa real e unha posibilidade real de frear o Partido Popular, de que nas próximas eleccións este goberno que está sendo tan lesivo con Galiza pois podamos ter capacidade para que non siga ao frente do goberno, e creo que os nosos esforzos, e polo menos os meus e os do conxunto da organización, van a ir precisamente nesa intención, non? Estou convencida de que non somos a alternativa real ao Partido Popular, e é máis, creo que ao señor Núñez Feijóo neste momento o que máis se preocupa é que o Bloque Nacionalista Galego teña bons resultados nas próximas eleccións autonómicas, porque sabe que se nós temos un bo resultado, el non vai a estar no goberno. Supoño en calquer caso que para vos o Bloque sodes vos, a pesar do que di Beiras. Eu creo que, o Bloque Nacionalista Galego é unha organización conformada por milleiros de persoas, na que a militancia é absolutamente voluntaria e é un patrimonio común de todos esos militantes. Eu nunca patrimonializaría o BNG. Hai un chisquiño, comentaba Ana Pontón, que a situación que está pasando no nacionalismo galego, en realidad quen beneficia é a Núñez Feijóo. É a peor das situacións posibles neste momento, que haxa estes problemas dentro da familia nacionalista? Bueno, eu creo que a cuestión non é valorar se é mellor ou peor, non? A cuestión é cal é a vontade que temos por solucionar e, sobre todo, por ser útiles a este país, porque eu creo que as forzas políticas non somos un fin en nós mesmos, sino que temos que ser un instrumento para que a sociedade poda avanzar. E eu, desde logo, teño o firme convencimento de que o BNG é a alternativa que necesita este país, que hai 30 anos de traballo acumulado de moitísimas persoas, de creación colectiva dunha organización que non ten parangón no conxunto da Unión Europea, que representa unha alternativa real ao actual estado de cousas, e que creo ademais que é un proxecto ilusionante e no que eu vou a poñer todo o meu empeño, todo o meu traballo, e como a min, milleiros de persoas. Unha medida, cal sería unha medida que habería que tomar dun xeito inmediato, desde o punto de vista de Ana Pontón e do Bloque Nacionalista Galego, para tratar de enderezar a situación na que estamos hoxe? Estou falando de Galiza, lóxicamente. Bueno, pois eu creo que un dos problemas máis importantes ao que nos enfrontamos é a pérdida
queda dos nosos instrumentos financeiros, a desaparición das caixas, na que tanto o Partido Popular como o Partido Socialista teñen responsabilidades, e nos creemos que é un erro tirar a toalla de que podamos ter instrumentos financeiros propios. Neste momento hai un banco que originado na nosa caixa que está intervido con fondos públicos, e nos creemos que eses fondos públicos non se deberían de utilizar para malvender a fondos estranxeiros o aforro galego, sino para crear unha banca pública galega que apoie aos pequenos e medianos empresarios do noso país, que apoie a potenciación da actividade económica e tamén que favoreza que as persoas teñan acceso ao crédito, porque creo que sin esos instrumentos financeiros propios Galiza vai a ter moitas máis dificultades para poder sair desta crise económica. Volveron a sair hoxe as deputacións outra vez na sesión, é un obxectivo irrenunciable, o sea, o que hai que renunciar, porque parece que non está moito na xenda da supresión das deputacións. O BNG leva plantexando a supresión das deputacións desde toda a súa historia, porque creemos que son unha institución que non cumpre ningunha función, que ademais non teñen nada que ver coa realidade deste país, e o que a nos sorprende que nun momento en que se está dicindo que quere unha reformulación administrativa, o Partido Popular e o Partido Socialista se neguen a eliminar a institución que é máis inútil neste país, como son as deputacións. Acabamos de coñecer a liquidación que fai o Estado de os fondos que reciben as administracións locais. Resulta que as diputacións levan a metade desos fondos, cando ao final vemos que consumen a maior parte dos recursos públicos no seu propio funcionamento, en moitos casos en prácticas que sería moito mellor erradicalas, e mesmo, bueno, pues creo que nos dá un pouco de coraxe a todos cando vemos que sirven para que se manteñan dinastías familiares. Bueno, pues nos creemos que hai que suprimilas porque son absolutamente inútiles, non cumpren ninguna función, e poderíamos utilizar esos recursos para financiar acaidamente aos concellos e para loitar contra o desemprego, que creo que irían moito mellor utilizados esos cartos. Bueno, un dos asuntos tamén que está enriba da mesa estes días e que precisamente apareceu na escena política e mediática coincidindo con o debate do Estado da Autonomía foi a famosa fusión de concellos, con ese coello que sacou da chisteira o presidente da Xunta dicindo que se va a cometer unha primeira fusión entre Oza dos Ríos e Cesuras. Que lle parece? Como se está plantexando isto, que a priori parece que é unha cosa que está ben pensada, de que se fusionen concellos, pero como valora a Pontón como se está levando a cabo este proceso dende o Partido Popular? Bueno, a mí, primeiro, que me parece alarmante é que no medio do debate do Estado da Nación, cando temos unha crise tan profunda, a única alternativa que presente o presidente da Xunta é que se van a fusionar dous concellos. Eso demostra a incapacidade do goberno de Núñez Feijóo para enfrentar os problemas de Galiza. E ademais nos decimos que é unha cortina de fume, porque realmente os problemas que temos da crise, do desemprego, dos nosos sectores productivos non teñen nada que ver co número de concellos. O que sabemos é que esa foi unha fusión que se anunciou cando ainda non estaba nin iniciada, que se fixo de espaldas aos propios veciños e veciñas, que non se informou a ninguén nesos concellos, e que ademais unha medida que non vai ao fondo do problema, porque iso de que en Galiza temos demasiados concellos creo que é unha cuestión opinável. Realmente hai provincias, creo que Burgos ten máis concellos só que todo Galiza, e o problema real que teñen os concellos no noso país é de financiamento. Temos un sistema de financiamento local claramente insuficiente. Nese terreo, pois o Partido Popular non quere incidir e non quere modificar ese sistema de financiamento, e mesmo vemos como o goberno da Xunta de Galiza, en vez de estar cumplindo os seus compromisos de financiación cos concellos, pois está retraendo fondos. Eu creo que o problema non é tanto de volume do número de concellos, sino como se financia e como actúan, porque mesmo creo recordar que estes dous concellos eran un exemplo de concellos que están saneados, o sea que non teñen ningún problema de tipo económico, e realmente pensar que esa vai ser a solución á crise a min pareceme que é moi irreal, é mesmo un insulto para todas as persoas que neste momento están esperando algunha alternativa. En cualquier caso, o Bloque vaise opoñer ás fusións concretas de concellos? Hai unha decisión tomada dende a organización no sentido de apoiar as fusións que se propoñan ou non? Nos creemos que como si son fusións voluntarias nos vamos a estar a favor. A cuestión é que eso non soluciona os problemas deste país, porque eu creo que estamos ante unha crise que non a causaron as administracións públicas, que non a causaron os concellos, e que realmente isto é unha medida de distracción, mentres vemos como se incrementa o desemprego no noso país, como os nosos sectores productivos non teñen defensa, como as infraestructuras en Galiza vemos como unha vez máis son adiadas, é dicir, cortinas de fume para non falar dos problemas reais. Bueno, estamos
rematando xa, pero nos estatutos da UPG, a organización a que pertenece Ana Pontón, se proclama como comunista, algo que moita xente apareceu estes días, estes meses, neste debate interno que está levando a cabo o Bloque Nacionalista Galego. Algúns dos extindidos falaban desta circunstancia para poñer encima do tapete algo que moitos consideran unha extravagancia. Se pode ser comunista no século XXI con cos anos que ten Ana Pontón? Pois eu creo que é evidente que sí. Eu desde logo pensei que xa pasáramos os tempos non de cazas de bruxa, de criminalización de ideoloxías. Penso que se algo está en cuestión neste momento, pois é un modelo neoliberal que está arrasando cos dereitos e que está levando a situacións realmente dramáticas á sociedade, non? Eu, desde logo, creo na liberdade de expresión, creo na liberdade das ideoloxías e asústame cando se criminaliza o pensamento, ademais de organizacións que, se en algo teñen contribuído neste país, foi, en primeiro lugar, a derrocar o franquismo e, en segundo lugar, a crear unha alternativa nacionalista en Galiza de esquerdas que creo que é máis necesaria que nunca. Para rematar, non quería deixar de escoitar a opinión de Ana Pontón sobre un asunto que tamén forma parte da actualidade destes días. Non pretendía centralizar esta entrevista no feito de que Ana Pontón sexa muller, pero sí que me interesa a súa opinión sobre as declaracións que está facendo o ministro de Justicia, Alberto Ruiz Gallardón, ao redor da reforma da lei do aborto. Que lle parece? Bueno, eu teño que decir, xa isto é unha cuestión moi persoal, que había moito tempo que non me sentía tan agredida como muller. Creo que é un insulto á dignidade das mulleres, creo que é un insulto á nosa intelixencia e, ademais, creo que está atacando precisamente os dereitos das mulleres. Eu creo que a decisión da maternidade é unha decisión que libremente as mulleres teñen que decidir. Unha non é máis muller por ser nai ou por non ser nai. Creo que eso, a veces hai circunstancias vitais ou mesmo físicas, e eu creo que o señor Gallardón está insultando a moitas mulleres. E ao mesmo tempo tamén quero denunciar que o PP non ten ningún interés en protexer a maternidade como nós a concebimos, que hai que protexer a maternidade efectivamente como un ben social, que o que non pode convertirse nunha carga que discrimine as mulleres na súa participación, por exemplo, no acceso ao emprego. A mí me parece alarmante que esta reforma laboral que quere impoñernos o Partido Popular tamén vaya a supoñer retrocesos para os dereitos das mulleres, retrocesos para os dereitos de conciliación, a eliminación na práctica das medidas de acción positiva e, polo tanto, unha reforma que quere que as mulleres volvan a ocupar o rol tradicional. Creo que eso é o que se esconde detrás desas declaracións que, como digo, a min había tempo que algo non me ofendía tanto como muller. Última pregunta, optimista ou pesimista con respecto ao futuro? Eu son sempre optimista, creo que na vida hai que enfrentar os problemas e, sobre todo, son optimista porque, se falamos de política, penso que hai alternativas que se poderían estar adoptando neste momento que significarían unha saída xusta ante esta crise, e porque vexo que cada vez máis persoas se dan conta que coas políticas da dereita, coas políticas do Partido Popular ou coas políticas que nos dictan desde a Unión Europea non hai futuro e que queren construir unha alternativa que eu creo que en Galiza se chama Bloque Nacionalista Galego. Ana Pontón, moitísimas grazas e moita sorte nese novo cometido que está Moitísimas grazas.